Grupo Noya de Automoción patrocina este programa. Todos de novo estamos xa de volta en tempo de entrevista Oxe, no pregunto oiro, recibimos o alcalde de Santiago, Ángel Currás Bueno, e te benvido Bueno, e tines? Temos oxe sobre a mesa un tema, bueno, pues, polémico e preocupante Que é esa operación Pokémon na que foi detido un funcionario do Concello de Santiago Xunto con outras 11 persoas desde las en, en Galicia Non sei vostede que, que datos ten a esta hora No, pois pues, cal pode ser o delito que se imputa a esta persoa? Non teño ningunha información máis que a que está nos teletipos eh, da prensa. Efectivamente, esta mañá me comunicaron que, que fora detido un, un funcionario eh, que este funcionario que, que leva moitos anos no, no Concello, pero non sabemos nada máis. No? Parece ser que a operación é unha operación amplia e eu que desexo, lóxicamente, que o mellor, lóxicamente, para o funcionario e eh, ademais que, bueno, que canto antes pois aclaren realmente toda esta situación, non? Eh, que é a situación real desta, de que motiva esta detención. É uh unha -huh. no? operación de, de vigilancia aduaneira, sabemos que os detidos están acusados bueno, pues, de malversación de, de fondos públicos e de blanqueo de capitais. Neste caso non sei se hai algunha pista de por onde poden ir os tiros, no. se o suposto delito se cometeu non bueno, pues, en que momento se poido ter cometido. Como digo, non teño ningunha información máis que a que está nos medios. Eh, eu supoño que nas próximas horas ou incluso nos próximos días teremos xa por parte do xudgado que está levando todo este caso me parece que é un xuzgado da provincia de da capital de Lugo. Uh -huh. Eh, bueno, eu supoño que que teremos a información, pero neste momento a información que eu recabei, pois pues a verdade é que a única que teño é, como digo, a que xa é pública, pero non teño ningunha outra. Uh -huh. Bueno, pois pues esperar a que se saiba un pouco máis deste caso, non sei se se teme que salpique outros funcionarios do concello. Non, eh, bueno, non sei, eh, non, non sei en calquer caso. En eh, repito, calquer eh, cousa e calquer opinión é eh, facer futuribles uh -huh. e eh, eu prefiero nestos casos, ademais, eh, non opinar. No? Eu creo que isto se sabrá próximamente e, desde logo, eh, eu desexo todo o mellor eh, eh, para este funcionario que estou seguro que que cumple espléndidamente a súa función, pero non sei nada máis. Uh -huh. O principal arrestado O principal, por ser o máis coñecido digamos, eh, o principal arrestado é eh, o alcalde de, de Ourense, do Partido Socialista, iso levaba a algúns partidos, escoitábamos esta maña na Pontón do Benegá, dicindo que esperaba que non haxa máis motivos que os judiciais para esta operación, tendo en conta a proximidade das eleccións autonómicas. Non sei se vostede cree bueno, pois que pode ter algo que ver, que mera casualidade. Bueno, isto é unha actuación do, dun xudgado, por tanto, eu creo que aí non ten que haber Ningún ninguna motivación, vamos. Eh repito, é unha actuación dun xuzgado de Lugo e por tanto, hombre, que hai a máxima responsabilidade, ¿non? Non poido dudar neste momento de que sexa outro motivo, nada máis que todos os aspectos que teña detectado a propia Xueiza, que me parece que se trata de unha Xueiza, eh bueno, repito, habrá que esperar, non, non sei ningún outro dato eh, que poida aventurar calquer hipótesis sobre isto. ¿no? Bueno, pues esperaremos iso a ter máis datos, cambiamos xa de, de asunto e temos que falar la que tamén era protagonista nos últimos días, que era a súa compañeira de filas, Paula Prado, bueno, pues ela recoñecía que se ve máis fora do Pazo de Raxoi que dentro despois das eleccións autonómicas que se quere dedicar en exclusiva ao Parlamento, dicía que así yo pediu o presidente da Xunta, Alberto Núñez de Feijo, e vostede tamén é favorable pois, a esa máxima de unha persoa a un cargo. non? Bueno, eu creo que é razonable a opinión de, de Paula Prado. Non? A mí me parece que eh, nun momento en donde pois pues, os cidadanes nos están pedindo o máximo esforzo e a máxima dedicación, pois a mí me parece loable non? que se opte eh, tendo en conta que Paula Prado pois, pues, vai a ser elexida, eh para o Parlamento de Galicia, onde xa estaba eh por outra parte ten unha responsabilidade importante no Concello de Santiago, pois que ela opte non por unha unha das dúas responsabilidades. Desde logo nas circunstancias actuais eh penso que eh nos están pedindo. É un clamor a dedicación dos políticos en corpo e alma a un posto, neste caso, lógicamente, de goberno da administración pública. Os dous son suficientemente importantes e teñen a entidade suficiente tanto o de diputado no Parlamento de Galicia, que a responsabilidade que iso conleva, como ser concelleira eh, de benestar eh, no Concello de Santiago, e que ademais leva responsabilidades de emprego, pois calquera deles, como digo, tenga suficiente entidade como para que se opte por un deles. ¿no? Iso me parece razonable e por iso eu non teño máis que aplaudir, lógicamente, esa, esa decisión e esa opinión de Paula. ¿no? Se sabe que dentro da oposición hai outras interpretacións Non deste de paso que dá da... Paula Prado, falaban bueno, pues nestes días aquí, tanto Rubén Cela como Xuse Sánchez Bugallo, deses de supostos malos entendidos entre o goberno local, entre os distintos membros, onde Sánchez Bugallo mesmo dicía que no Pazo de Raxoi todo o mundo sabe que hai un bipartito nun goberno dun único partido. Pero de verdad pode dicir eso, señor Bugallo e o señor Cela? Dicir, dixeron. Fíxese no? vostede, fíxese vostede que curioso. O señor Bugallo anunciou que se iba, eh, et, et, sabemos o que é de todos coñecido que non hai portavoz municipal no grupo do Partido Socialista. Pero eu non vou a incidir nada máis nese tema, porque, lóxicamente, son cuestións internas eh, dun grupo municipal que é o do Partido Socialista. Por tanto, non vou incidir máis neso. Por favor, o señor Cela, que non veña dando lecios, se teñen un partido atomizado, se teñen un partido dividido, e se si teñen un partido incapaz de poñerse de acordo en cuestións fundamentais para Galicia. Como vai a presumir o señor Cela de unidade? Pero fixe vostede que, ademais, dos tres concelleiros que houve na corporación anterior do bloque, desapareceron do panorama político, pero non porque deixaran de ter, lóxicamente, responsabilidades no Concello, e que, desde logo, o señor Cela fai pouco uso da experiencia de doña Socorro García Conde, do señor Iglesias, A mí me parece razonable que precisamente sexa don Rubén Cela o que dé lecioso demais precisamente nesa situación de Big Bang na que se encontra o bloque. Bueno, Voulle preguntar tamén pola situación do PSOE, pero insisto no... na situación do Partido Popular. Din que hai esa división, vostede mantén no, que hai no. unidade na actuación do goberno. Pero vamos a ver, sempre houve unidade, Eu creo que é un grupo dinámico, un grupo xove, un grupo en que estamos levando a cabo moitas actuacións na cidade, Eh, que temos eh, reunións semanais eh para coordinar incluso o traballo do grupo, por tanto, non hai nada, pero eu entendo que nunha situación como a que estamos vivindo eh pois eu creo que hai que optar por unha responsabilidade cando dúas son moi importantes, calquera das dúas, non? Pero eu mesmo, eu eu dixo, dixo non máis dunha ocasión eh sendo concelleiro eu, non sendo todavía alcalde, uh -huh. pois eu era membro do Consello Asesor de Radio Televisión Española en Galicia, uh -huh. e eh, de Ixeino, lóxicamente, porque non me parecía razoable, non? seguir estando en dous sitios como concelleiro e tenente de alcalde e, por outra parte, no Consello Asesor de Televisión. Pero isto non é de ahora, isto é de fai meses. Por tanto, me parece que a mellor fórmula é predicar co exemplo. Non? Decía tamén Rubén Celera, outro dos titulares que nos deixaba aquí neste mesmo espazo, dicía que o PP concurriu as pasadas eleccións locais e gañounas con tres puntais, que eran Gerardo Conderroa, Ángel Espadas e Paula Prado. Agora parece que non vai quedar ningún deles, dicía. Home, o que me sorprende tamén é que agora precisamente o señor Cela que tanto criticou, que tanto criticou precisamente a eses puntais, agora resulta eh, que os vote de menos. Non? É curioso porque a actitude do señor Cela eh, pois eh, foi máis que discutida precisamente Eh, noutros momentos eh, do Concello de Santiago cando eu todavía non era alcalde e que precisamente ela ahora pois poña flores a iso non me parece razonable e de todas formas eu digo Paula Prado é unha espléndida espléndida concelleira e unha espléndida diputada tamén no Parlamento de Galicia non? pero como decía a mí me parece lógico que ela pois eh, lóxicamente plantexe eh, optar por un, unha das dúas responsabilidades non? con toda a seguridade de Paula Prado vai ser lexida diputada no Parlamento de Galicia e é concelleira en, no Concello de Santiago. Por tanto, que opte por unha desas responsabilidades a mí me parece razonable, me parece prudente e, además, me parece de todo punto deloxear uh, de xear, ¿no? esa decisión. A súa marcha vai obrigar a vostede a reformular o goberno. Non sei se xa está pensando niso ou bueno, inde pronto. Esperemos que, se, que Paula Prado toma decisión. É dicir, de momento, Paula Prado está no Concello, está con responsabilidades executivas no Concello Por tanto, non é o momento de falar deso Será se ela toma esa decisión, lóxicamente, nos próximos meses Pero creo que agora, evidentemente, que temos que seguir traballando Porque as familias de Santiago, eh, os cidadanes de Santiago nos están pedindo Que resolvamos os múltiples problemas, que son múltiples precisamente nesta cidade E que poñamos en orde o Concello, que a verdade é que a situación que nos encontramos non é precisamente a mellor nun momento de crise económica que nos está agobiando e que tiñamos, cando nos encontramos, unha débeda de casi 100 millóns de euros. E que estamos traballando todos os días para poder eliminar esa débeda e poder dar os servicios básicos aos cidadáns que, lóxicamente, nos demandan e que necesitan, claro. Pode preguntar por cartos tamén, pero antes quería pedir a súa opinión da marcha de, de Sánchez Bugallo, bueno, pois pues, despois de toda unha vida, non? No Pazo de Raxoi. Bueno, mire, eu eh, respeto a decisión do señor Bugallo, eh, lóxicamente, pois, eh, agradezco, evidentemente, a súa eh, contribución a esta cidade despois de moitos anos, non? O señor Bugallo leva eh, creo que desde os anos 80, no Concello de Santiago. Primeiro como concelleiro e logo con responsabilidades de alcalde. Por tanto, eu deséxolle o mellor o señor Bugallo, se si sale elexido diputado no Parlamento de Galicia, e desde logo pídolle que defenda os intereses de Compostela por encima de todo, os de Galicia tamén pero especialmente os de Compostela. El eh, ten unha longa trayectoria en Santiago, no Concello, e, eh, por tanto, repito, desechar yo mellor, e, eh, desde logo, que aí me ten para no que eu lle poida axudar no futuro. Bueno, dicía lle que lle a preguntar por, lo, por tema de cartos, porque vostede a volta das súas vacacións dixo que a prioridade era sacar os orzamentos adiante en prazo. Como vai ese traballo? Eu creo que xa se está traballando sobre ilo, non? pedín a concelleira Cecilia Sierra, pedín a xefa de área de economía e sei que están traballando sobre Fai pouco tempo se presentou a conta, a conta uh -huh. do ano anterior, que terá que ser agora aprobada próximamente, eh, pero eu sei que están xa elaborando os orzamentos do ano que ven, ainda que é certo que non temos todavía os orzamentos eh, do Estado nin temos os da comunidade autónoma e, portanto, iso hai que facelo tamén dunha forma coordinada. Pero confío, e de logo espero e deseixo que antes do de, de Nadal teñamos aprobados os orzamentos de 2013 porque é un instrumento clave para xestionar o Concello e é un instrumento clave para levar a cabo un programa de goberno que, que é ambicioso e que, ademais, precisamente neste intre, nestas circunstancias, de, de penurias económicas e de asfixia de moitas familias, pois pues, eu creo que temos que estar ao seu, ao seu lado. Non? Mirando máis ao lado do Concello, mirando cara a Madrid, non sei se tiveron algún tipo de resposta con respecto a esa petición que facía vostede para que se retome o tema da, da intermodal, que ese proxecto sai adiante. Non sei como van esas negociacións. <laughs> Vamos a ver, eh, o tema da intermodal eh, ten que avanzar. Es decir, Santiago non pode renunciar a unha estación intermodal e a unha estación do AVE na capital de Galicia, non? Eh, isto por que non temos agora un proxecto en marcha, pois porque o goberno do señor Zapatero non o deixou adxudicado. Adxudicouse a estación da Coruña, a de Ourense e a de Vigo, pero a de Santiago non quedou axudicada. Por tanto, eu eh, lle pedín e lle pido ao presidente da DIF que, que se avance nisto, que se mm, decida xa sobre un proxecto arquitectónico para, para a estación do AVE e para a intermodal, e unha vez que teñamos decidido eso, pois que nos poñamos en un diálogo franco, en un diálogo intenso, entre a Xunta de Galicia, o Concello de Santiago e a DIF, para que ese equipamento sexa o máis acorde coas necesidades de Santiago. O que, desde logo, non vamos a pedir é un planeamento urbanístico nunha zona que está colapsada, un plantexamento comercial e de vivendas absurdo para unha zona que, entre outras cousas, non ten resolto uh -huh. o problema de mobilidade. E iso, en principio, estaba desbotado, non? O que? Ese plantexamento que digo este de comercial... Por suposto, é dicir, eh, eh, utilizar unha superficie que no convenio que se asinou en no 2009 eh, supoñía entre vivenda, áreas eh, áreas comerciales lucrativas e non lucrativas vinculadas ca actuación en torno a 50.000 metros cadrados precisamente o pé da estación eh, do Orreo, iso non sería viable neste momento, nin se entendería, porque, ademais, o, prime, o principal problema que se ten que resolver é a mobilidade nesa zona. E non temos unhas condicións neste momento que permitan a entrada e a salida de vehículos e, o que é máis importante, de un gran número de autobuses eh, na estación do AVE. En todo caso, hai un proxecto elixido por un xurado no que non se contempla esa área comercial un proxecto que sabemos que a vostede non é o que máis lle gusta, non sei se vai loitar para que no, se en este, cambie. Eu, eu, aquí neste mesmo programa vostede me fixo un día unha pregunta e me dixo, ah. "Bueno, pero o alcalde terá algún proxecto que lle guste?" Eh, eu dixen que momento que a mí me gustaba un proxecto. Non uh -huh. xa non vou insistir en calera, pero dixen que había un proxecto que me gustaba, pero que en calquer caso eu aceptaría a decisión eh que, bueno, que a dife que o o grupo de expertos eh tomasen en relación con ILO. pero o que si sí me preocupa é que eso xa se aduique e nos poñamos a traballar sobre elo. Uh -huh. Non podemos eh seguir nunha incertidume eh sin analizar a problemática real da estación do do AVE eh desde logo unha problemática clara que é a de mobilidade nesa zona. Uh -huh. Pero non hai resposta por parte do ADIF. No, a esa no eu si, eu xa falei co presidente da DIF, falei incluso con co equipo que estaba eh, máis valorado nesa concurso que era o de Redos. Uh -huh. Eh, e eh, bueno, eu espero que poidamos ter a partir de agora nova reunións e, desde logo, avanzar, que é o que me preocupa para que no 2018, cando chegue o AVE desde logo teñamos eh, perfectamente preparada, e eh, rematada a estación de Santiago ca Interboa. Bueno, hai que avanzar no tema da, da intermodal e tamén, pouquiño a pouco, no tema da, da nova depuradora. Sabemos bueno, pois pues que hai xa unha data non? para xudicar a redacción dese anteproxecto. Chegaremos a tempo para non perder os cartos da Unión Europea? Bueno, eu son optimista eu son optimista e confío en que así sexa. Eh, o día 26 se vai asinar o contrato para a redacción do anteproxecto eh, con Aqua Norte. Uh -huh. e eh, eu confío polas conversas que tiven con Acuanorte e co conselleiro de infraestructuras Agustín Hernández de que no primeiro semestre eh, do 2013 se poida licitar e axudicar a construcción da depuradora por tanto, se si isto é así unha vez que xa está avanzando tamén na declaración de impacto ambiental do Souto, que é a nova ubicación que nosotros plantexamos, uh -huh. eu creo que non hai problema ningún. Por outra parte, as obras agora se fan con agilidade e eh, eu creo que además é un bon momento para que esta obra que estaba programada, me parece que en 30 meses, pois se axilice a súa execución en menor plazo. Técnicamente é posible, eh, por tanto, espero que desde logo estemos, estemos en plazo para dispoñer de todos os fondos FEDER. Dindende de oposición, xos escoidaría tamén que lle sona un pouco a electoralista este anuncio. Bueno, mire que me vai a decir a oposición a mí si resulta que o tema da depuradora leva enquistado desde fai 12 anos. Uh -huh. Dire, o señor Bugallo e o Bloque Nacionalista Galego non foron quen de resolver o problema da de depuradora. Todo o contrario. É dicir, mantiveron a depuradora de Silvouta na actual ubicación sabendo que xera un problema ambiental que é unha zona residencial, é unha zona dotacional, ali hai un colexo tamén, e hai outras instalacións. Entón, empeñáronse de unha forma cerril en manter a ubicación ali, cando o razonable para todos sería trasladalo un pouco máis abaixo. Ademais, non había problema ningún. Por tanto, se eles non o resolveron en 12 anos, me van a decir a mí agora que isto é electoralista. Mire, o vamos a resolver e, desde logo, terán que retirar o que están dicindo. Pois aí queda ese compromiso do, do alcalde en que todo vais a ir ben e que chegaremos a, a, a tempo, non? Que é o importante, para eses cartos da Unión Europea, porque o Concello supoño que asumilo non poderá. Non, estamos falando de 70 millóns de euros, non? Uh -huh. O Concello ten que asumir a súa, parte, a súa parte, Eh, a Xunta ten que asumir tamén a súa, e logo o Ministerio a través de Aqua Norte asume a maior parte con fondos CEDER. Uh -huh. Bueno, pues estaremos atentos ás novas noticias con respecto á depuradora e tamén á intermodal. Na próxima conversa preguntarei a ver se hai novidades. Moitísimas grazas, alcalde. Gracias, Boa noite. Pois ata aquí chegou o noso tempo para esta entrevista. Xa saben que poden seguir informados a través de Radio Bradoiro, da página web del Correo Gallego de Galicia hoxe, e tamén do xornal El Correo Gallego. Regresamos maña con máis novas neste novo horario adeantado, a xoito e cuarto. Lembre, moitísimas grazas por estaren aí. Ponoya de Automoción ha patrocinado este programa.